Bueno, agora creo que sí. Moi boa tarde a todos e a todas. Antes de nada, disculparme por non poder quedarme, teño que ir a entregar premios de empanadas. Eu agardo que algún nos cae en Costa da Morte algún premio. Espero que sí, porque boa empanada temos. Vou vos deixar con estes cracks. Primeiro con Pepe, que non é crack, pero vai vos a presentar e introducir o acto. E logo con Miguel, con Martiño. E sobre todo acabo de saber, Emilia, pasa ben para aquí, acabo de coñecer de nome e ahora en persoa a Emilia Iglesias, que é a veciña miña de Carballo, e que non só son campeóns os futbolistas, que tamén temos cociñeras que fan moi ben, e que son campeonas de Galicia, campeonas de España, mención europea, un bo posto no Mundial, e que, polo tanto, vai a ser clave para que no futuro podamos seguir presumindo de destino, de calidade, e sobre todo de xente que sabe facer ben e do talento das nosas persoas. Moitos parabéns, pasade moi ben, disfrutade do que vos van a enseñar aquí, e sobre todo para un que é da Costa da Morte, lamentar non poder quedarme, pero seguro que vades a pasar ben. Si damos os premios de empanada pronto, incluso podo vir a probar o ourizo, non sei, vou non intentar. Moitas grazas por a vosa atención. Un aplauso. Bueno, hola. Moi boas. Regueira está desculpado porque temos a seguridade de que vai a dar un premio a unha empanada da Costa da Morte, que non se lle ocorre vir de volta dándolle o premio a outra. Por tanto, supoño que virá dentro de moi pouquiño. Graciñas por estar aquí con nós con este evento que por segundo ano vos sabedes que o éxito da publicidade é a repetición e nós non nos cansaremos de decir dende Apetéceme, dende a Asociación de Profesionais do Turismo da Costa da Morte, que somos o santuario dos peixes e os mariscos. A maiores tamén temos horta, tamén temos carnes, pero digamos o ariete, o máximo representante que temos en exclusiva na Costa da Morte son os nosos peixes e os nosos mariscos, non? A mí tocoume facer esta presentación como voceiro de Apetéceme como seu presidente. Represento a un colectivo de máis de 180 socios nos 17 concellos da Costa da Morte e para nós é un verdadeiro luxo estar aquí unha vez máis participando nun evento como estes. Si o ano pasado viñemos tamén con a esencia da Costa da Morte, que non era outra que o percebe, o pan e o viño, este ano, como o percebe xa o coñecemos e non queríamos repetirnos, este ano traemos ourizo, que é outra das xollas dos nosos mares, un produto que se está revalorizando absolutamente non só dentro dos mercados, sino dentro da restauración, tanto dentro como fora da Costa da Morte. Un produto de un altísimo nivel que non deixa indiferentes a ninguén. Por tanto, vamos co capítulo de agradecementos. Todo este posible, así como ano pasado acompañábanos Braulio García, que era do Centro Superior de Hostelería de Galicia, tamén un cociñeiro da Costa da Morte, impartindo clases no Centro Superior. Este ano estamos acompañados de Miguel Silva Redonda, outro dos verdadeiros gurús da cociña da Costa da Morte, profesor no Paseo das Pontes e formando xeracións de novos profesionais e novas profesionais durante moitos anos, concretamente 25 anos de profesional no Paseo das Pontes, e hoxe quixo estar con nós, quixo cedernos o seu tempo, o seu espacio e acompañarnos, e nos presenta tamén unha alumna ventaxada, porque hai que recoñecer que se coñecemos a Emilia Iglesias, unha moza de 24 anos, a estas edades podese dicir a idade, xa non é unha aposta, é unha realidade. Gañou os premios Skills tanto a nivel autonómico como a nivel España, tamén fui mencionada en Europa e tamén nos premios mundiais tamén tuvo unha reseña importante e saliu moi ben colocada. Por tanto, a nos obriga a dar a visibilizar absolutamente todo o talento que temos no noso territorio. Eso por unha banda. Por outra, vamos a estar acompañados dun viño. A Costa da Morte non ten viños, pero sí somos moi amables e moi generosos coas comarcas veciñas e próximas, concretamente da zona do Ulla, da subzona das Rías Baixas, concretamente do Ulla, con un viño espectacular que se chama Distinta e é das adegas Castrobrei. Martiño é natural de Corcubión, tamén é veciño da Costa da Morte. Emi é de Carballo, Martín é de Nantón, de Cabana, Miguel é de Nantón, de Cabana de Bergantiños. Todo isto é talento natural e todo isto vai nos servir para falar fundamentalmente do que é a esencia da Costa da Morte.
somos coñecidos polos nosos produtos e eu creo que a día de hoxe estamos empezando a despegar, pero pouquiño a pouco. Por certo, o viño é un rosado, que me dixo Martiño que encaixaba perfectamente para un ourizo, que casualmente tamén é do mismo color. Xa explicará él despois, con todo o luxo de detalles, que viño estamos bebendo e por que escolleu este viño, non? Pero bueno, xa sin máis, se vos parece, aparte de agradecer á adega e agradecer ao Colexio Paseo das Pontes, que está participando directamente con estes profesor e alumna aventaxada, pois agradecer tamén a Portomuiños. Portomuiños leva moitísimos anos innovando no mundo das algas e agora tamén no mundo dos ourizos. Por tanto, temos que agradecer toda esa aportación que, bueno, son enamorados da Costa da Morte, todos estes ourizos son da Costa da Morte e, obviamente, vamos a defendelos aquí como temos que defendelos. Sin máis, cedolle a palabra e iremos intercambiando experiencias entre todos, cedolle a palabra e pido un forte aplauso para o gurú da cociña, Miguel Silva Redonda. Bueno, boas tardes. É certo que eu xa sei que a maioría de vós sabedes que estou moi vinculado a Portomuiños, que aparte de ser amigo de Antonio é o que me aporta moitísimas veces un gran coñecemento, quizá que a veces o temos ali na Costa da Morte cerquiña todos e non valoramos, pero si vos vou contar un pouco a historia e como entendo eu para min este manjar, que por certo o primeiro que quería dicir é que pensar na sostenibilidade deste produto porque é importantísimo e quero vos contar máis que de cociña, despois deixolle a palabra a Emi que fale algo que vos vai contar que ides comer, pero eu vou vos contar un pouco a historia deste bichiño que para min é un avatar na miña cabeza, que é algo espectacular. Eu creo que non hai bichiño no mar que funcione coa intelixencia deste manjar que comemos, non? Sei que desde as autoridades intentaron facer moitísimas cousas, pero bueno, que non logrou unha vez máis foi Antonio. E traigos isto porque a min a primeira vez que o vin, vou pasar, aunque vos parezca que isto é un delito, despois vou nos volver ao seu medio, porque seguramente se estresen moitísimo con tanta luz e con tanto tal, e me gustaría ir pasándolo por unha esquina que o virades todos mentre vos conto a historia destes seres que temos na agua, que é algo impresionante, vale? Empezo por aquí e idelo pasando, vale, por orden, para que vexades unha cousa que a mí me parece espectacular, vale? Ben, é un animal super solitario, vale? E que eu creo que Portomuiños vos explica moi ben isto porque se alimenta de micro e macroalgas, vale? E eses colores, ese sabor ayodado e umami e todo eso só aporta este alimento que son as algas, vale? Inicialmente isto é unha larva que non se pode ver, hai no que ver a través de microscopio. Eu só vos vou contar un pouco a historia porque me parecen que son uns tíos super cojonudos. Entonces, é unha larva, vale? Esa larva está flotando, bueno, despois contaremos como se aparean, e unha vez que tal, sufre unha metamorfosis, esa metamorfosis o que fai é, pois, estallar e fíjase nun medio, son herbívoros, basicamente, vale? Empezan con fitoplancton e outro tipo de microalgas que hai por aí, e se van alimentando hasta un punto que sufre esa metamorfosis e despois empeza a crecer, que o ides ver aí, pero os tíos son uns xibaritas e os tíos nun momento determinado dicen: no, eu non me movo máis, que aí é onde está o secreto, eu non me movo máis, entonces vou estar quieto e a comida ten que vir a min. E aí, cando había un desarrollo e cousas que se facían, era onde un pouco quedábamos tal.
Unha vez que chegan a desarrollar un pouco o caparazón e as púas, empezan a comer pois outro tipo de algas, vale? Hoxe, cando fun buscar a xunto aos buzos, dicíanme os buzos, non collas os grandes. E dixe, pero por qué? Non collas os grandes, colle os medianos. Os grandes xa se cansaron de comer. E dixen eu, pero que me estás contando? Eu xa o sabía, pero a min fame moita gracia, non eles? Entonces dicíanme, no, colle os medianos, pero non leven os grandes, colle os medianos. Entonces a explicación dos medianos é que cando alcanzan un tamaño eles están comendo macroalgas e cando xa están fartos caen outra vez abaixo caen abaixo e os medianos son os que están comendo constantemente. E iso que quere dicir? Que ten a gónada ben, cando os grandes se caen abaixo, se cadra xa levan uns días sin comer e non tal. E despois teño que contar anécdotas porque, claro, hoxe preguntaba a Miriam cada macho e cada femia. Color, olvidados. Do color, olvidados. Que pasa? Como podemos saber sin abrir? A simple vista, que o macho suelta un color blanquicino e a femia un color anaranjado. E aí, cando están super estresados, sueltan eso, vale, que é un pouco como se reproducen. Entonces eu podo distinguir. Se non, a mellor maneira é abrirlos, vale? Se non, así a simple vista, non tal. A alimentación depende moitísimo, pero moitísimo, do hábitat no que vivan, vale? De feito, agora, hai unha alga invasora que eu hoxe pola mañá proveina e é sumamente picante e gustalle moito situarse nos hábitats onde están eles. E claro, iso que provoca realmente é un rechazo para eles, de feito na comen, vale? Esa alga invasora no sur está plagada e agora aquí no norte os barcos foron traendo, empeza a haber moitísima e iso provoca unha deforestación do erizo, vale? Isto todo porque me gusta a mí sabelo e entendelo, porque despois eu vexo algunha alga moi similar ao sabor que me aporta o erizo e podo xogar na cociña con eses gustos e con esas especificacións que me dan, vale? Ao final, meu abuelo traíos fai moito tempo, que eu creo que ellos regalaban, e facíos a brasa, vale? Bebían na agua, o toque afumado era maravilloso, pero claro, o único que aproveitabas eran as gónadas. E claro, naquelo regalábanos e tal. Porque tal. E a medida que crecen, que están entre os 5 de diámetro e os 10, vale, sufren, digamos, unha alimentación que é impecable. Seguramente que calquera ser humano que tomara a alimentación que toman eles estaríanos maravillosamente ben, vale? Por qué? Porque se analizades todo o que ten este bicho, ten vitaminas, ten yodo, ten calcio, ten un lote de cousas que é maravilloso e que eu últimamente intento comer así cousiñas porque sufrín aí un pequeno bache e creo que é importante, vale? Cousas que vos teño que contar, que é curiosísimo, vale? Eles son bichos moi solitarios. Se vos fago unha pregunta, cando vendes o ourizo ese, onde os vedes? En rocas, pero normalmente están escondidos, verdad? Normalmente esconden, é un bicho solitario, pero non sempre está solo, non? Porque eles suelen agruparse para parearse, vale? Un suelta o semen, outros óvulos, xúntanse, bueno, eso hai bibliografía que o podedes ver, e xúntanse para parearse, e xúntanse sempre estratégicamente cando os buzos van a buscalos, cando hai unha zona herbácea, neste caso algas, porque hai unha acumulación moi fuerte de comida para eles. De feito, eles regulan moita especie, moitísimas, que se non fora gracias a eles sería unha invasión das algas, vale? Entonces, claro, eles dentro dun ecosistema que nós vémoslo aquí arriba no plato, pero non o vemos aí abaixo, considero que son maravillosos e espectaculares e super traballadores, vale? Porque andan, móvense
coas púas, é increíble, de verdad. E non sei se todos ides visualizando o bichiño, non sei, pasaxe xa todos o tema. É algo que é sumamente maravilloso, vale? Que vos podo contar? Podo vos contar 1000 historias. Consumen algas pardas, consumen algas vermellas e consumen laminarias. Vale, laminarias, lechuga de mar. E lechuga de mar ás veces utilízanas estratégicamente para dúas cousas: para esconderse e para alimentarse. E póñena e cúbrena como un abrigo, vale? E eles van consumindo e camuflándose no medio da alga. Cando acaben, recurren outra vez. É curioso, pero sí, se o paralizáramos no tempo, viríanos o mismo erizo durante tenderse, polas púas, vale? Porque os depredadores atácanos moito, bueno, pero é curioso, gustalle ser solitarios. Cando non están a 40 metros, a 30, a 10 ou a 12, están nas rocas, porque xa están comendo e alimentándose de macroalga, bueno, o que fai que nós os podamos ver e xa nuns tamaños máis grandes, vale? Bueno, vou pasar a Emi que vos explico o que vos está pasando, vale? E despois continuo un pouco máis. Vale. Escoita, que o erizo é un produto, como digo, moi agradecido, por moi poquinho que lle fagas é moi resultón. Entonces o primeiro, así para empezar un pouquiño, é unha tartaleta, vale? Con un poquinho de mantequilla, que o erizo de mantequilla considero que lle queda moi ben, cunha stracciatella, que é unha stracciatella que fan aquí na zona de Carballo, uns italianos, e a min gustaba moito porque a elaboran casi todos os días, e a verdade é que me parece un productazo. Como ao final o erizo é algo tan salino e algo tan sabor a mar, produtos como lácteos considero que limpian un montón o paladar e como primer bocado a verdade é que me gusta un montón. Despois, para limpiar un poquinho, leva piñóns encurtidos, un poquinho de carpacho de portobelo e un poquito de hierba de rocío, que ao final é unha halófila que a mí tamén me gusta un montón e que lle dá un montón de frescura. E así como primer bocado, a ver que vos parece. Bueno, pois, mentras ides degustando estas exquisiteces, estas maravillas que nos dá o mar da Costa da Morte, vamos a falar tamén do viño, porque sin viño non se fai o camiño, e parece que con pan tamén. Tamén temos pan de carballo para acompañar estes pinchos que serviremos en breve. Pero para falar do viño, temos a Martiño Santos. Non sin antes recordarvos, por seguir introducindo, e por non decirlo todo de golpe, que apetéceme, a Asociación de Empresarios do Turismo da Costa da Morte está integrado dentro da CEMAT, que é Costa da Morte Asociación Turística, que é a asociación dos 17 concellos da Costa da Morte, onde estamos integrados os empresarios, aí uña con carne, traballando a administración pública e a empresa privada. Eu creo que ese é o secreto do éxito, non? E a maiores tamén decir que dentro dos proxectos que xa empezamos o ano pasado, que é Meses con R, aposta segura, teño que decirlo e repetirlo a esta saciedade, porque non todo o mundo o sabe. E é moi importante decirlo. O marisco está excepcional nos meses con R, que casualmente non coincide nin con maio, nin con junio, nin con julio, nin con agosto. Por tanto, cando un peregrino, turista, visitante, cliente dos nosos establecementos ven en agosto e din, ostras, que centola máis rica. Nós non podemos calar a boca nese momento. Sí que é certo de que estamos recibindo un halago, pero se queremos fidelizar aos nosos clientes, o que deberíamos contestarlle é: pois se lle gustou esta centola, se a probara nos meses con R, daríase conta de que non está riquísima. Está excepcional, exquisita. Por tanto, non temos que deixar nunca de fidelizar aos nosos clientes, porque esa é unha maneira de facer que a xente veña noutra época do ano. Non podemos caer tampouco na trampa de utilizar a palabra desestacionalización. Desestacionalización é unha palabra que existe, moi manida, que utiliza moita xente. E é lógico que a utilicen, porque hai destinos turísticos que fora do produto que teñen durante 1, 2 ou 3 meses, teñen que inventar algo para desestacionalizar. Pero nós non. Nós o único que temos que facer é poñer o produto en valor na tempada que corresponde. Concretamente, os mariscos nos meses con R, os peixes blancos durante casi todo o ano, os peixes azuis, sabedes, a sardiña en San Xoán mollo o pan, a xarda, teñen todas unha temporada. E que vos digo da horta, non? A horta tamén. Aí está
as fabas, aí están os tomates, aí están os guisantes. Quero che decir que todos ten a súa tempada e nós témolo todo durante todo o ano. O único que temos que facer é intentar decirle a xente e que interiorice que a Costa da Morte, ou a Galicia, me permito a expresión, se pode vir en calquer momento do ano porque non temos que inventar nada. Temos un produto de primeirísima calidade durante todo o ano. Agora mesmo estamos que a época dos ourizos, que casualmente tamén coincide nos meses con R. Pois nós que empezamos cos meses con R fai un ano pasado, este ano fomos a un proxecto GAL, que son os grupos de acción local pesqueira, para poñer a funcionar un proxecto que é Temporada de Mar, que son os vídeos que estades vendo, donde non só promocionamos os produtos, senón o medio ambiente, a limpeza de praias e tamén a posta en valor in situ nos lugares que realmente consideramos que son durante todo o ano, non? Charlas, formación e, sobre todo, autoestima. Necesitamos moita autoestima. Témolo todo. Solo temos que creelo nós e intentar convencer a todo o mundo, porque non estamos enganando a ninguén. Estamos defendendo o noso. E como o noso somos conscientes de que é o mellor, podemos estar orgullosos, podemos decirlo coa boca grande e ben alto de que a Costa da Morte é gastronomía. Paso vos xa con Martín Santos, sumiller, copropietario de Vide Vide, unha vinoteca de Santiago, pero cas raíces en Corcubión, na Costa da Morte. Martiño, fálanos de... Bueno, moi boas tardes a todo o mundo, moitísimas gracias. Hai unha cousa moi importante que está pasando no Fórum Gastronómico e non quería deixar de advertírvolo. Estamos no espazo Ágora, do Fórum Gastronómico. Sabedes que as ágoras eran unhas plazas públicas nas cidades gregas onde se debatía e onde se compartía coñecemento, non? Curiosamente, a boca do ourizo de mar, a estrutura mandibular do ourizo de mar é coñecido como a linterna de Aristóteles, ese filósofo griego do século IV a.C. Así é como é coñecido por un tratado de bioloxía que fixo Aristóteles coa descripción de distintas especies animais. Unha das especies que describía era o ourizo de mar, que ten unha boca con 5 dentes, con forma pentagonal, como as lámparas, como as linternas de láminas de oso, de láminas de corno, que tiñan naquela época, non? Eran de láminas para que as velas que estaban dentro non se apagasen, e logo, como a lámina de oso era traslúcida, pois deixaba pasar a luz ao mesmo tempo. Entonces, Aristóteles, no seu tratado, compara esa boca con unha linterna de corno, con unha lámpara de corno, e desde aquela é coñecida a boca do ourizo como a linterna ou como a lámpara de Aristóteles, non? Interesante así como curiosidade tamén polo espacio no que estamos. Que temos co ourizo do mar desde o punto de vista organolético? Temos un produto mariño, un produto que sabe a mar, vamos a ter frescura, vamos a ter salinidade, vamos a ter notas iodadas, eso vai a ser o fundamental, unha textura cremosa, non? Unha textura moi delicada. É un produto, hoxe en día, desde logo, moi sofisticado, non xa na cociña, pero sobre todo vamos a ter esas características organoléticas. Para combinalo con un viño, primeiro que miramos é un pouco a zona, que sempre é o que determina máis o gusto do viño, non? Se abrimos o compás e metemos a punta do compás na Costa da Morte, zonas de proximidade, non facemos viño na Costa da Morte, pero estamos nunha zona vitivinícola histórica, europea, non? Temos viños galegos, e se abrimos o compás vamos a coller a indicación xeográfica protexida de Betanzos, que nos queda moi cerca, con branco lexítimo, con viños rosados, con algún espumoso, que lle irían estupendamente. Vamos a coller a zona norte das Rías Baixas, concretamente a subzona das ribeiras da Ulla, e vamos a coller tamén a indicación xeográfica protexida Barbanza, tamén con albariño, tamén con espumosos, tamén con brancos de branco lexítimo, e tamén con viños tintos moi lixeiros e viños rosados. Todos estes perfiles de zona fresca, de viños frescos, nos van a acompañar ben produtos do frescor, da salinidade que ten o ourizo de mar e outros produtos do mar. Por que nós escollemos o rosado, a parte da evidencia visual, non, de armonía entre o color das ovas de ourizo e o color deste viño que xa, digamos, nos prepara o cerebro para aceptar isto mellor? Pois escollámolo precisamente porque estamos
falando de un viño que vai a ter frescor, que vai a ter unha acidez refrescante e, por tanto, vai a combinar moi ben con esas notas salinas, con esas notas iodadas, con esas notas marinas. Collemos un rosado de 5 anos, non é un rosado xoven, é un rosado que ten unha evolución, vale, que ten xa un carácter, que esa acidez é efectivamente rica, refrescante, está moi ben integrada, non? E por tanto, neste caso, nos vamos á zona do Ulla. Vámonos a esa zona. Collemos rosado tamén porque eu teño moi asociado con platos e con ingredientes que poden combinar moi ben co ourizo de mar. A pasta, o arroz para facer risotos, para facer sushi, ou incluso os ovos para facer revoltos, etc. Por tanto, hai unha serie de ingredientes que teñen en común, non, os dous elementos, tanto o viño rosado como este. É un viño tamén delicado, igual que as ovas de ourizo, e é un viño tamén sofisticado, porque non é un viño de consumo habitual. Para unha ocasión especial, podemos acompañalo ben, perfectamente, con este perfil de viño, non? Co viño rosado. E por último, escollín unha variedade de uva, fume un rosado dunha variedade de uva en particular por un motivo tamén de carácter histórico, non? Estamos diante dun animal que na especie actual procede da época do Mesozoico, da época da idade dos retís, de acordo, da idade dos dinosaurios. Por tanto, un animal mariño xurásico, é o que estamos comendo hoxe. E pareceume tamén interesante escoller unha das variedades de uva máis ancestrais que temos en Galicia, que deriva precisamente da rama máis ancestral, do caíño bravo, e temos, por tanto, un rosado de caíño tinto. Isto está en Camanzo, aí debaixo do convento de San Salvador de Camanzo, do século XII, un sitio moi visitable. A bodega está xusto debaixo, no complexo Ulla Deza. Eso sería digamos, a zona na que se sitúa, unha zona, por tanto, fresca, de viños frescos, que está evolucionando moito nos últimos anos. E aquí temos un viño de caíño que, insisto, acaba de sair ao mercado, pero ten 5 anos, de acordo? É un viño que ten xa unha evolución no tempo para darlle madurez e para darlle seriedade, de cepas de caíño tinto de máis de 50 anos. Que é un rosado? Un rosado é un tinto con pouca maceración. Faise con uva tinta, pero elabórase máis como se elaboran os blancos, vale? Prácticamente traballamos solo co mosto. Hai un contacto de maceración ca pel, de onde colle o color o mosto, exclusivamente na prensa. E por decantación, non hai prensado. É o mosto flor, vale? O mosto máis natural que sae antes de prensar, con ese contacto, ese único momento de contacto, que é unha cuestión de horas, non? Donde extrae da pel da uva, do caíño tinto, ese lixeiro color rosado. Espero que ao combinar as dúas cousas que vos resulte agradable. Es que non só fixo o traballo de sumiller, sino tamén o de investigación ao respecto deste equinodermo que é o ourizo, non? Continuamos con Miguel Silva Redonda, ten máis cousas que contarnos, porque cando nos lle dixemos a Miguel que fixera algo básico en esencia, Miguel aburrise, se fai unha cousa sola. E, bueno, propúxolle a xente de cociña que preparara unhas cuantas cousas máis. O que pretendía ser un ourizo para comer, en principio vai a ser unha degustación de tres bocados. Pero, bueno, 3 bocados. Bueno, vou falar da parte técnica que lle vexo eu ao erizo, pero antes queríavos mencionar un tema que descubrín fai pouco por Emilia. Díxome, tes que ir a Carballo a ver uns señores italianos que fan produtos italianos e tal, e fun 2 semanas despois. Entonces deronme esta stracciatella que probachedes e tal, e teño que dicir que son italianos con raíces galegas, e ca leite é de Langueirón, desta cuadra que hai, que van pola leite ali, que a transforman, que tal. E outro día dábame un pouco, e dixenlle que a ver se falo con eles, porque é difícil de entender un pouco o que fan. Non en Carballo, igual é que se teñen que dar a máis a conocer, porque é un produto que para min é impresionante, vale?
xa só o feito de ir pola leite ali e transformar xa me parece algo e tal. Despois xa me contaredes que vos pareceu a stracciatella, porque a mí me parece algo maravilloso. Que vos vou falar do erizo para min como cociñeiro? Dicíavos que para min é o foie do mar. Contovos un exemplo que fun con Portomoinhos fai uns anos a un sitio a estudiar outro tipo de erizo, que é diadema de mar. Entonces eu comparo este erizo común que temos nós coa diadema de mar e non ten nada que ver. Nada, absolutamente que ver. A diadema de mar é un problema que teñen nas Islas Canarias, vale, porque é certo que temos que ser sostibles, pero o erizo en gran productividade pode provocar que arrase ca flora do mar. Iso foi o que lle pasou en Canarias. A diadema de mar, a diferencia desto, ten unhas gónadas que non teñen nada que ver nin en sabor, nin en textura. Isto é outra historia. Primeiro, que lle aproveito eu? Eu aproveito a agua. O primeiro que fago cando abro o erizo é colar a agua, vale? E despois, basicamente, aunque teño probado facer algunha salsa co resto do erizo, vale, porque sei que cousas ten aí, que vos podo falar das gónadas, que son saladas, que son dulces, que teñen un umami, que teñen un sabor a mar característico, que son superuntuosas porque teñen unha grasa espectacular, que por encima é un omega 3 maravilloso, e xogo moito con isto. Todo o mundo vai á gónada, dá o seu traballiño, pero tendes que facer algunha cousa ca agua, vale? Porque a agua que está interior tamén forma parte de un valor que moitas veces desaproveitamos, vale? Agora vos vamos a pasar dúas elaboracións donde vai unha conchiña de erizo, Emilia vos vai explicar e que o proedes e despois seguimos falando. Emi. No, ahora. Pletiños de erizo, vale? Un con espárrago blanco, porque estamos en plena temporada, por aí tamén un poquinho de valor, cunha salsa verde tradicional, pero con algas, xa que ao final, como vos comentaban eles antes, o erizo aliméntase do que se alimenta, pois vamos a intentar utilizalo pois para outras elaboracións, vale? Entonces sería un erizo con espárrago blanco recién cocido e con salsa verde de algas. E por outro lado tendríamos maíz, vale? Maíz, unha mazorquiña de maíz que vai ca propia espuma de maíz e un poquinho de ervas, vale? De halófilas. Que aproveite. Bueno, gastaches as... Hola? Sí. Bueno, estábamos contando que para min este produto ten unha sutileza bestial e que vos dicía que hai que recollelo porque podería deforestar certo tipo de algas que son necesarias para o ecosistema. Ahora, daí a sobreexplotación que estuvo sufrindo estes anos, pois non pode ser, temos que controlar iso. Daí que o que se está facendo, bueno, desde Portomoinhos é colaborar con todas as cofradías e facer semente, vale? E ir controlando toda esta semente, estes millóns de erizos que podemos producir e que os propios da cofradía o podan controlar, porque ao final o valor añadido vai non ter a xente que o recolla e que o poda volver a vender. Para min é moi importante eso, e sobre todo porque este erizo común que temos na Costa da Morte, o que vos dicía antes, é que se diferencia en sabor de outros moitos que provei. Por exemplo, provei en Chile a mesma especie, non ten as características que ten isto en sabor, ni de coña, e deso que non podo dicir que en Chile non haxa pois uns produtos bons, porque tamén os hai. E pouco máis, eu non sei se queredes que vos conte máis historias dos erizos, porque levo vivindo un pouco o seu crecimiento, como se foran fillos. De verdad, que eu se os podera ter de mascota nas casas, tirío, porque me parecen, velos así, me parecen super espectaculares. Sí, pero vale. Cariñoso non é, Non, cariñoso para pasar a man polo lombo. Non, porque é un bicho moi solitario, que vai moito a súa bola,
e que, bueno, non todos podemos ser tan cariñosos. Anécdota, non? Que unha vez máis pasa desapercibida. Non dos restaurantes onde é o santuario de peixes e mariscos, e sí que é certo de que ao mellor deberíamos nomealos a todos, pero nomealos a todos é complicado. É o Tira do Cordel, que leva casi 40 anos traballando en Fisterra, e sempre que daba os mellores peixes, os mellores mariscos, cando Pepe iba a xunta os comensais e lle preguntaba que tal, dicíanlle, bien, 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 pero lo que estaba espectacular era el pan y las patatas, E dicían, me cago no tipo, veñen aquí a comer o mellor peixe, o mellor marisco, e o que me acaban dicindo dos pan e das patatas. Obviamente, si se lle explica, ten unha explicación, non? A xente entendía que cando iba ali, sabía que iban comer o mellor peixe, o mellor marisco, pero lle sorprendía algo como o pan e as patacas. Por que fago esta introducción? Porque ainda non falamos do pan, que o temos aquí e que está acompañando estes ourizos, que é pan dunha SP protexida que é de carballo. É un dos grandes pans. Bueno, na Costa da Morte temos moitísimos pans, pero sí que é certo de que van uns pasos por adiante o de carballo. E este pan que estades degustando hoxe é pan de carballo. Había que nomealo. Vale? E por onde continuamos? Non sei que tal está eso. O que sí podemos facer mentras degustan e mentras non sacamos o seguinte é preguntarlle a xente que lle parece, non? Vale, Que perfecto. che parece? Perfecto. Si son capaz de encender o micro, deber debería saber. Xa estaba encendendo. Hola. Bueno, xa por non facer moitos kilómetros, algunha sorpresa co ourizo, co viño, co pan? Gustoume moito tanto o erizo como o viño. Sí? Sí, es que non bebo rosado, pero está moi ben. O erizo moi rico, en general, sí. E vostede? Perfecto, delicadísimo. Sí? Sí, especial. Das dúas maneiras que se presentou o erizo, con cal se queda? O primeiro. O primeiro, che gustou máis? Si, moitísimo máis. Moi ben. Bueno, aquí temos conocidos, xente da directiva. Rosa, que podemos decir desta degustación? Bueno, eu quedei sorprendida da vida do bichiño que estamos degustando, que é o meu bocado favorito do mar. Nieves? Pois a min encantoume e tamén como hai que falar de sensacións trasladoume a miña nenez, porque de pequecha sí que os comía asados, aquí con outra envoltura, con un sabor exquisito, pero sí con ese sabor de cando era pequena asados nas ascuas. Todos coñecemos o erizo, ao mellor non todo o mundo, e todo o mundo disfruta del, pero sabedes como se abre o ourizo? Non sabedes como se abre o ourizo, verdade? Pois buscade en internet, que nós non trouxemos o vídeo, pero é moi fácil, con 2 tenedores clavados así, faise forza e abran eles sós, non se pincha ninguén. Pero bueno, tiveron que pasar moitos anos para que evolucionáramos nesa dirección. Vamos a falar por aquí, ou deixámoslle comer o bocado? No, que tal, como está ese ourizo? Moi fresco, moi rico. Alguna preparación que lle gustou máis que outra? No, creo que las dos que he probado están bien. De onde es? Aquí da Coruña. Daqui da Coruña? O ourizo xa teria comido moito máis veces, non? No, Non? non lo había probado nunca, no. Esta é a primeira vez? Pois mira, xa temos unha experiencia aquí pioneira por primeira vez. Que tal está ese ourizo? Buenísimo. Sí? Sí. ¿Te atreverías por alguna de las dos preparaciones o...? Las dos me encantaron, pero quizá la segunda me sorprendió más. Bueno, afortunadamente son sensacións diferentes, cada un o vive dunha maneira diferente e bueno, se traedes 2 tenedores abrimos un ourizo, pode, non? Porque estes non son de atrezo, son de verdad, non? Eu teño que dicirvos unha cousa, os ourizos, como dice Pepe, ahora xa non saben así, porque Pepe abre 12 na súa casa. Cando teña que abrir 200 no restaurante, vamos ver se os abre. É como os abrides, cunha rebarbadora? Vale. No, usamos tixeiras, agua con hielo, rapidamente intentamos que a bono da flote un pouco, a lavamos, bueno, técnicas. Pero bueno, a ver se non vos salta o ourizo, porque a mí xa me ten pasado. A ver se non quedo mal agora, Vale. A ver se non quedo mal, se non me clavo unha púa e todo isto, pero bueno, a vida é para vivila. Se marcho daqui con unha púa nunha man, pois marcho. É fácil, colle os tenedores, clávalos hasta o fondo e debería abrir. No, aí está. O ourizo, a ver, fora cunha cuchariña, quítalo. Vale? Xa, pero xa este o tenedor pequeno, este é trampa. Vale, este sí. tiñase que facer con tenedor gordo. Bueno, si é certo que é un tema bastante delicado
se abres 12, se abres 200, Home, estamos falando para consumo. Acabaste cansado, pero si é importante ter unha técnica boa, porque se non nos abrimos ben o que estamos facendo é dañando a gónoda, que é o que nos interesa, vale, para comer. Por certo. Sí. Miguel, ¿qué? Isto está para comer? Por suposto. Pois mira, hai moitas maneiras de comer o ourizo. E unha delas, a min particularmente a que máis me gusta, é cruda. Sí que é certo de que tens que ter garantías de que é un ourizo de calidade e todo isto, pero o ourizo crudo é espectacular, vaya. Bueno, a mí o que me gustaría era volver a insistir no tema de que temos que comer ourizo, temos que regular a produción de ourizo, vale? A xente pode vivir desto, moita xente vive desto, non só desto, pero vive de coller estas cousas. A Costa da Morte ten as aguas que xa todo o mundo conoce, e temos a gran suerte de que se dá este produto con esta calidad tan alta, e é certo que se vos digo números de facturacións de xente que captura isto, en moitas casas chegaron sueldos gracias aos erizos durante moitos anos. Eu creo que é importante, e sempre lle falo que estou colaborando con varias cofradías en varios proxectos, e sempre lle insisto que ahora mismo non é porque sea Antonio ou outros que fan esta semilla de erizo, que os cuiden, porque ten un valor que eu creo que é único, e sobre todo os que temos na zona da Costa da Morte, que xa vos digo, provei erizos en moitos sitios, e bueno, eu non é que tire pola casa, é que os provei. Bueno, lóxicamente estamos falando dun chef apaixoado da súa terra, que está involucrado en multitude de proxectos, e sempre que se lle pide é dos que non sabe decir que non, e sempre pilota un montón de iniciativas empresariais. Pero bueno, non sei se en algún momento o dixo ou non, e eu creo que é moi importante dicilo, que o que acaba de facer Miguel aquí fai un momentiño é presentar en exclusiva algo que non era público aínda, que hai unha empresa como Portomuiños que xa está cultivando o ourizo. Non é ir á ribeira e coller o que hai. Un pouco Portomuiños empezou a ter hueva de erizo cando vendía setas, e en torno ao erizo se daban estas cousas das que se alimenta os erizos, que son microalgas e algas, e creo que vai un pouco vinculado unha cousa a outra. Pero bueno, que estades vivindo unha exclusiva, é que eu son periodista e o das exclusivas me gusta moito, non? Creo que todos os que estades aquí, ninguén sabía deso, por lo menos eu poñome de primeiro, eu non sabía, hasta que mo dixo Miguel, que en Portomuiños estaban cultivando o ourizo. Creo que esa é unha nova vida para o ourizo e para que non se extermine. Non é que o cultivemos, fui que Antonio tuvo moita paciencia para estudialo e dicille que quere este bichiño para que non morra e o poda ter en piscina seu. Logrou Noel, bueno, despois de moito traballo detrás e moita inversión, logrou Noel. Cantos anos pode levar investigando? Pois, agora non sei exactamente, pero 5 ou 6 anos, sí. Que pasa? Que agora, claro, unha vez que tes a alimentación que sabes que lle tes que dar, a produción destes son de millóns. Hai millóns de larvas e millóns de erizos destes. E o único problema que pode ter Antonio é que necesitaría medio mar para telos ali, non? Entón, o que fai é soltalos no mar para que se acaben criando, e os da propia cofradía podan volver a recollelos, que os volva a comprar Antonio para facer unha lata. Entón, é todo un círculo que creo que temos que cuidar, non? Sabedes que existe o furtivismo, que existiu moito, que entre unha cousa e outra isto casi desaparece, e agora hai que recuperarlo e cuidado, porque é importante que este aí, se non hai algas que non van para arriba. Bueno, pois logo desta degustación onde viñan dúas preparacións diferentes, súmanse a que tiñamos antes, eran as 3 preparacións que prepararon, para a redundancia, a xente do Colexio Paseo das Pontes, que está encabezado por Emilia Iglesias, os viños por Martiño Santos e a súa vinoteca Vide en Santiago, por o noso Miguel Silva Redonda, que é noso, é da Casa de Patrimonio Nacional,
Bueno, eu voulle pedir ahora ao resto do equipo que sala aquí, porque sí que é certo de que detrás do traballo das estrelas hai moito traballo de xente que está tamén axudante de cociña e todo isto. Pídelle que salgan e eu vou vos pedir antes de rematar. É un pouco unha ventaja ter os que teño no Paseo das Pontes aquí detrás, porque todos che fan caso. Si tuvera outros igual non me facían tanto caso, pero eles son da escuela e están colaborando aí detrás e fan unha labor moi importante. Había que ser periodista. Por favor. Ahora ponte aí con eles. Eu creo que vos podedes poñer aí para a foto. Bueno, deixade que vos presente ides levantar. Mira, chegou Regueira para a foto. Deixademe que vos presente. Saludades. Tamara Calachúa, saluda. Bien. Andrés Calderón, Rebeca de Uña, Pablo Talaláyez, Sabrina Monteiro e a profe Natalia Arnoso. Un aplauso para todos eles, graciños por acompañarnos, espero que sigades vivindo con esta paixón que vivimos nós a Costa da Morte e a esencia da Costa da Morte. Graciñas agora que está diante, xa o dixemos cando non estaba, pero de ben nacido é ser agradecido, agradecerlle á Diputación da Coruña que tuvera a deferencia de cedernos este espacio, involucrados como están coa provincia que sabían que a Costa da Morte tiña que estar aquí, e graciñas a eles tamén pola súa colaboración, tanto como a adega Castrobrei, que cedeu os seus viños, e a Porto Muiños, que cedeu as súas algas, e o colexio que facilitou que estes alumnos estiveran hoxe aquí, que son Paseo das Pontes da Coruña. Graciñas a todos.